Despois pasarei a presentar ao concerto que temos e quen é a persoa que nos acompaña ou as persoas que nos acompañan hoxe. Bos días e gracias por vir á presentación do Ateneo. Isto é un momento moi importante porque digamos que sempre buscamos soños. E os soños non son para nós, o noso tempo é efímero. Pero quen veña detrás, polo menos que tope un camiño labrado, non cheo de toxos e silveiras como nos queren deixar todo este mundo que está apodrecendo. Entonces deixo de temblar, deixo de emocionarme e vou a ler unhos poemas. E non olvidedes, non é pa nós o que facemos, é para eles. Que iso que temos que ter presente, que somos algo máis que a individualidade. Somos un colectivo que amamos, sentimos e soñamos. Moitas grazas. Habla igual que en la barbacoa. O vento leva un cantar, unha lembranza garda, o máis fondo sentir, son ceibes no tempo, ceibes no ar, cantigas de amar, cantigas da mar, cantigas da terra firme. O vento leva o seu cantar, raíces fortes bicando poemas escritos no soñar, noites de estrelas, lúa chea, rompedas cadeas, levádeme polo camiño de volta ao lar. Canto máis lonxe de ti estou, estoura-mo peito con tanta dor. Cantigas da terra nosa, voltade meu sor aló, brincade nos choutos, vir connosco bailar o mar, cantigas cheas de soños, sodes nai e fillo dunha eterna xeración. O vento leva o cantar, unha lembranza garda o máis fondo sentir. Son ceibes no tempo, ceibes no ar, cantigas de amar, cantigas da mar, cantigas da terra firme. O vento leva o seu cantar. Grazas a tantas cantareiras por levar a cultura popular e regresarnos ao lar. Moitas grazas. Onte, como foi o Día das Letras Galegas, non iba a ser menos e tiña que facer un poema para a nosa terra querida, porque temos a santa sorte de haber nacido nun lugar que eu como mariñeiro e recorrí máis de medio mundo e algún sabe como topei en Balbis fai moitos anos, que non hai nada como noso. Non sabedes inda a calidad de vida que é poder vivir neste país, nesta terra tinguida de verde, tinguida de branco, tinguida de tantas cousas que non topas polo mundo adiante nin que queiras, nin este clima, nin esta coraxe, nin esta valentía que temos a xente galega. Somos moi grandes e moi afortunados de poder disfrutar de todo isto. Na terra que me pariu, ceibe vai a palabra, ceibe o pensar, ceibe na treboada, na terra verde, no mar branco, pranto do orballo, a lingua que eu falo, voa de val en val, xunquindo as almas dos labregos e mariñeiros, baila no morno peito a lembranza da terra galega, a terra que me pariu. Ceibe vai a palabra, ceibe pensar, ceibe na treboada, ceibe vai sen cadeas, sen condeas, tinguindo os camiños de verdes tosos e amarelas cestas. Na terra que me pariu, vai ceibe a palabra. Moitas grazas. E agora vamos a paso Que fixeche aí? Como escupís agua para diante? Que gitano. Que gitano. Editou varias novelas, a última que está por salir, píntame por aquí.